Hola. Di hola. Di hola. Dille, hoxe Aarón, chef Aarón e mamá van a facer unhos donuts de pan, no, de zanahoria. Necesitamos un bol moi grande para ir engadindo os ingredientes, verdad que sí? Que vos los deixamos a continuación. A ver, este de aí é un plátano. Necesitamos un plátano e eso unha zanahoria, verdad? Unha zanahoria. Eso? Dous ovos. Eso? Media taza de fariña. Sí? Que podemos usar, por exemplo, pois un vaso dun yogur enchelo. Despois tamén necesitamos un pouco de aceite. Aceite? Un cheese, nadiña de noz moscada, un pouco de canela, polvos do forno e un pouco de esencia de vainilla. Ben, pois xa de volta vamos a comezar, pois, dándolle un pouco de vida aos ovos. Hai que abrir os ovos. Como se fai, Aarón, para abrir os ovos? Como abrimos os ovos? Damos unhos golpes. Abrímolo fuerte, moi ben. Moi forte, abrimos. Deixamos que caia. E con un garfo, con un tenedor, temos que facer chof, chof, chof. Removemos os ovos e botamos un pouquiño de aceite. 1, 2, 3, 4, 5... un chorriño. Removémolo ben, pero facendo movimentos circulares. Así. A ver, ensínanos, Aarón, como movemos. Uy, que ben. Vale, así. Cando teña máis ou menos este aspecto, hai que engadir o outro ovo. Vamos alá. Vamos a engadir. Como rompíamos o outro ovo? Venga. Damos uns golpiños. Veña. Moi ben. Mamá abre. Aquí. Genial. Venga, removémolo. Outro pouquiño en forma circular. Hasta... Cando removamos os dous oviños co aceite e quede máis ou menos así, verdad que si, Aarón? Temos que engadir un plátano mediano, máis ou menos. Este é un pouco grande, pero bueno, como aquí o meu axudante lle gusta moito plátano, verdad? Non vai ir todo para o recipiente. Así que... come un pouquiño el. E botamos máis ou menos por aquí, pola metade. Este cachiño, aí, hai que machucalo ben. Hai que machacar, facermos un puré. Un puré de que? Isto que é? Plátano. Sí. Un puré de plátano. Como machacamos? A ver. Así. Ahora vamos a rallar a cenoura. Primeiro cortamos os extremos con coitelo, coa axuda de mamá, de papá, dos avós. E agora hai que pelar a cenoura. E despois vamos a qué? A rallala con un rallador. E mentras Aarón vai a ir tirando estes cachiños todos na basura. O lixo. Imos rallando toda a zanahoria. Na nosa mezcla de 2 ovos, aceite e un medio
plátano grande ou un plátano enteiro mediano, pequeno. E canto máis maduriño, máis doce estará a receita. A non quere probar? A ver. Ui. Está moi duro, verdad? Ahora vamos a engadir a fariña, verdad? E vamos a remover todo moi ben outra vez. Aquí. Media taza de fariña. Que podría ser tamén como máis ou menos unha taza de un yogur. Botámola toda. E engadimos tamén un pouquiño de polvos para o forno, como unha culler pequeniña. Ainda que eu vou non facer a ollo, pero máis ou menos. Un pouquiño. Vamos a engadir tamén un pouquiño de nuez moscada, unha viña. Un pouquiño de nuez moscada, así, pim, xa está. E un pouquiño de canela. Aquí, un pouquiño máis. Así. Chuc, chuc. Listo. E agora removemos. O meu truco para que despois suba bastante a receita, porque non leva azúcar nin leva nada na masa que axude un pouco a ligar, é remexer con un tenedor e intentar que colla algo de aire para que así a levadura tamén poida facer o seu traballo. Se vemos que nos queda unha masa demasiado líquida, podemos engadir un pouquiño de fariña hasta que espese un pouquiño, pero non demasiado, porque de por sí suele salir bastante ben así a mezcla con estes ingredientes. Unha vez que está ben mezcladiña, temos que ir buscando xa o molde onde vamos a introducir a mezcla, que no noso caso é un molde con forma de donuts, que está moi guai, pero bueno, tamén podemos, se temos na casa, pois algún de magdalena, tamén incluso podemos emplear ese. Vamos a enseñar como quedou a consistencia, máis ou menos. Vamos a enseñar a consistencia. Máis ou menos quedaría así, enseña Yarón. Así, ¿verdad? Esta sería a consistencia e agora vamos a buscar un sitio onde vamos a metelo, ¿verdad? Que no noso caso vai a ser este molde de donuts. E necesitamos unha culler grande, unha cuchara. Entón, imos collendo a parte da mezcla e imola botando nos donuts hasta encher. Se utilizamos, por exemplo, o recipiente con forma de magdalena, pois hasta a metade do recipiente, máis ou menos, para que así se medra non salga todo para fora. Imos ir engadindo a mezcla pouquiño a pouco. Unha vez que xa está a mezcla toda dividida nos moldes, que vedes que a Aarón xa lle gusta incluso cruda, eu o que fago é darlle uns golpiños a mezcla para que perda parte das burbullas que se quedaron dentro e así medre mellor. Agora xa están dentro e deixámolos máis ou menos sobre 20 minutiños, aínda que imos mirando a consistencia. Se vemos que xa están bastante dorados por fora, suelen quedar xa ben feitos por dentro e eu apagolle aos 20 minutos ou a veces 19 incluso, pero máis ou menos por ese tempo. Como está? Está rico? Está rico, sí. E que leva por dentro? Que lle botamos por dentro? Cacahuete, verdad? Crema de cacahuete.